Bueno, la verdad es que usted supera con nota o grado o máster en demagogia y o grado de máster en ser capaz de falar moito sin decir nada das súas políticas. A primeira cuestión, eu lle fixe unha pregunta moi clara. Eu lle plantexo que a Consellería ten que plantear non só como resolver a situación dos que xa están, por desgracia, fora, a pesar de que vostedes dixeron que non vai ser nadie fora do sistema, teñen en Galicia 600.000 persoas fora, que van a facer coa xente que ten incrementado a súa desigualdade, é dicir, aqueles que sin todavía estar excluídos están nunha situación absolutamente precaria. Eu lle planteei que explicase en que consistían esas medidas que contemplaba esa partida de orzamento, sigo esperando, non hai resposta. Nos toma o pelo respecto da conciliación, decir que a medida dos 100 euros é similar ao que fan os países nórdicos. En Noruega, unha muller, despois do nacemento, ten 46 semanas de permiso de maternidade, co soldo íntegro do 100%. Os homes, 10 semanas, co soldo íntegro. E despois, unha aportación que chega casi ata os 6 anos do neno, creo, falo de memoria, que é moito máis do que vostedes falan. Por tanto, de que estamos a falar? De que estamos a falar? Estamos a falar de que no primeiro trimestre do ano, en Galicia, morreron 4.921 persoas máis das que naceron. Esa é a realidade. Esa é a realidade. E que en menores de 25 anos, os nacementos son, francamente, moi pequenos. Non chega nin ao centenar. Por tanto, cando falamos de demografía e de incentivar, o que hai que facer é que darlle posibilidades de vida digna a xente no noso país. E iso vostedes non o fan. E non o fan, por exemplo, cando reformaron o Estatuto dos Traballadores coa súa reforma laboral e os permisos de lactancia xa non son decisión da muller, sino que teñen que ser aceptados polo empresario. É dicir, que unha persoa non pode dicir cando ten que conciliar, que ten que ser o empresario quen decida cando concilia. Claro, como empresario sabe a situación de cada familia, sabemos que son todos moi magnánimos e lle permiten ás mulleres poñer cando poden conciliar. Por tanto, vostedes son o que son e van en contra da conciliación. Lle fixen outra pregunta tamén que me gustaría que vostede aquí cando falamos de conciliación e igualdade en sede parlamentaria. Que opina das aberrantes declaracións de onte do señor Feijóo? A moitas mulleres lle pareceron mal, pero a moitos homens tamén nos pareceu mal. Que é indignante que o presidente deste país falla estas declaracións absolutamente machistas, inaceptables, propias de aqueles que queren volver ao medievo. Vostede tamén quere volver ao medievo nas relacións laborais? ¿Vostede tamén cree que é normal ofrecerlle un posto de traballo a cambio de sexo a alguén e despois non pasa nada porque non lle deches posto de traballo? ¿Tamén opina vostede eso? Se opina vostede eso, ten que marcharse agora mesmo, dimitir. Igual que debe facer o señor Feijóo. Porque é absolutamente inaceptable. E pregunto directamente, se vostede é o máximo responsable de unha consellería como esta, debería ter posición. E debería dicirlo aquí, salvo que a quiera ocultar. Se a quiera ocultar, diga. Fala vostede de incrementos de recursos. Me gustaría como van a incrementar esos recursos e esas plazas, cando, por exemplo, na sección 12 hai unha destrucción de posibilidades de un 35% ao respecto de investimento en equipamentos. Unha reducción do 35%. Como se vai a compensar esa situación? Como é que vostedes van a chegar, por tanto, a esas situacións? Fala vostede de público ou privado. Non nos tome o pelo. Non nos tome o pelo. Cantas cooperativas hai de escolas infantis en Galicia? Cantas hai? Cantas? Cántame. Cantas? Dígame cantas hai. 10? Non hai nin 10. Non hai nin 10. Dígame a cifra Momento, e presidente, despois debate, por favor. relacionemos coas persoas e onde están. Por tanto, cando estamos a falar destas situacións, estamos a falar de que poden vostedes mellorar algunha das partidas, pero continúan as políticas. Que é o grave esta situación? Non hai ninguna mudanza nas políticas. E as políticas nos levan a unha situación de desastre social e económico en Galicia. Máis persoas no desemprego, máis traballadores que non chegan a fin de mes e unha situación en canto aos índices de pobreza, os índices de pobreza que están no mismo lugar que se atopaban no 2011. Por tanto, vostedes son un fracaso en materia social e siguen confundindo servicios sociais, dereitos sociais con beneficencia, que a súa resposta do 70-30. Eluden as súas responsabilidades e creen que debe ser, digamos que, a sociedade civil quen asuma as responsabilidades que vostedes están deixando en mans da sociedade civil. Se matou o señor Fajardo.